A subdelegada do Goberno na provincia da Coruña presidiu a constitución da Mesa Interinstitucional contra a Violencia de Xénero da Pobra. Con este xa son 34 os concellos que contan con este órgano tan necesario para impulsar unha acción coordinada e efectiva contra a violencia machista. Con a Pobra xa somos actualmente 34 concellos os que traballamos con mesas de coordinación nesta provincia, pero evidentemente queda moitísimo por facer. Dentro deste traballo, desde a subdelegación incidimos tamén na adhesión ou na necesidade da adhesión das policías locais ao sistema Bioxen, algo que para nós é absolutamente de vital importancia e que de feito tamén xa estamos dando algún pasiño que outro, verdad, para que a Pobra tamén se integre próximamente neste sistema. Nesta primeira xuntanza abordaron as principais liñas de traballo para poñer en común todos os recursos con que conta o Concello para previr os casos de violencia de xénero e, no caso de que se produzan, prestar a atención necesaria ás vítimas. Esta vez aquí pois, nos vai ser un pouco para conocer todo eso, todos os recursos, para saber como temos que axudar as persoas, as mulleres que precisan, e as persoas, porque les serán afectadas moitas máis que algún caso de violencia de xénero, por desgracia, e esperemos que eso, se separa ben, que se utile. Ademais dos responsables do Concello e da subdelegación do Goberno, a mesa está integrada por membros dos corpos e forzas de seguridade do Estado, así como representantes dos distintos colectivos que traballan pola igualdade dende os ámbitos educativo, social e sanitario. O ámbito municipal é aquí onde as persoas nos coñecemos, a sociedade pois se coñece realmente os casos que se poden dar e, ademais, é o ámbito onde é máis fácil e é máis eficiente poder prever non, a violencia e as posibles consecuencias.